Como podemos elaborar pezas de decoración ou monecos con material que habitualmente tiramos ao lixo? O aproveitamento destes elementos dun xeito creativo é unha das actividades que aprenden, divertíndose, este grupo de nenos e nenas que participan no Obradoiro Medioambiental de Nadal organizado pola Deputación no Centro de Interpretación Terras do Miño. O obxectivo desta iniciativa é que estes rapaces e rapazas menores de 12 anos se formen con actividades de concienciación e respecto á natureza, o tempo que se ofrece ás familias unha alternativa de lecer durante as vacacións escolares. Trátase de 4 días de actividades que comezaron o 22 e 23 de decembro e rematarán o martes 30. Este luns, ademais do taller de decoración de Nadal e de comer unha merenda saudable, os pequenos gozaron con xogos tradicionais no bosque. Durante o Obradoiro tamén participaron nun curso de cociña de aproveitamento, nunha xincana ou nun contacontos e rematarán mañá cun gran xogo de trasnos e elfos. Por outra banda, o Centro de Interpretación será a sede das 18 actividades que organiza a Deputación na Reserva Terras do Miño durante o primeiro trimestre do ano para as que xa podemos apuntarnos. A programación conta con máis de 340 prazas de balde en talleres de educación ambiental, dirixidas tanto ao público adulto como infantil. Podemos elixir entre obradoiros de poda de árbores, enxertos, plantas culinarias ou a creación dun pequeno invernadoiro, entre outros.